proxecto de orzamentos que presentou a Xunta de Galiza é un catálogo de oportunidades perdidas para a Coruña. E desde o BNG facemos esta afirmación por dúas razóns. A primeira porque o Partido Popular segue ignorando as necesidades da Coruña en materia de servizos públicos fundamentais, como ensino, onde vemos que a partida de diñeiro destinado aos centros educativos é inferior ao ano pasado, en materia de sanidade, onde vemos que non se recollen completar o cadro de persoal dos centros de orientación familiar do Ventorrillo e do Orillamar, ou a vivenda, a partida inferior a do ano pasado. E en segundo lugar, o que está a demostrar con estes orzamentos o Partido Popular é que é moi mal xestor, é incapaz de executar as partidas de anos anteriores. Mente nos orzamentos á cidadanía, repetindo esas partidas que demostran que realmente non hai un compromiso coa cidade. E acabamos de velo agora da reforma da ampliación do CHUAC. Hai menos diñeiro para o CHUAC do que se anunciaba nestes anos anteriores e confírmase un maior retraso na súa execución, que vai levar estas obras até máis alá do 2030. Desde o BNG emendaremos estes orzamentos e faremos porque a Coruña sexa centro tamén do proxecto político que hai que desenvolver dende a Xunta de Galiza. Botamos de menos un reforzo dos servizos públicos fundamentais, pero tampouco vemos ningún tipo de innovación nin idea brillante da Xunta de Galiza para atender a cidade da Coruña. Vemos, a cantidade de nenos que quedaron da cidade da Coruña fora das escolas infantís dependentes da Xunta de Galiza. Podemos pensar nos problemas que temos todas e todos a hora de poder ter cita no noso médico ou médica de cabeceira. Outra vez máis, vemos como a Xunta se esquece a cidade da Coruña. Botamos de menos todo, en realidade, a cidade da Coruña, botámosla de menos.